eu sinto como se alguén camiñase sobre nós. O comeza así, Sagrado. As formigas gobernanse por unha especie de consello secreto. Ali dilucídanse os asuntos até que se van convencendo unhas a outras. Por exemplo, cantas raíñas lle comería ter o formigueiro? Hai nos que teñen 3, hai nos que teñen 40. No noso formigueiro temos 2 raíñas e 2 raíñas. Por exemplo, cantas raíñas lle comería ter o formigueiro? Hai nos que teñen 3, hai nos que teñen 40. As raíñas son as que teñen alas, pero só cando están de boda. Despois das nupcias, despréndese delas, arríncanas, e daquelas oveiras van desaparecer os machos. Del falaban moi a modo baixiño, como se aprendese a linguaxe das formigas, o formigués, ou algo así. E eu ficara medio adormecido. Gustábame oílo, con aquel arrolar, pero aí, cando desaparecían os machos, escachou a rir e eu abrí os ollos. En poucos días, engadiu nel, non fica ningún machiño no formigueiro. Así que só queren os machos para ofender ao Papa. Sí, para verlle a cara a Deus. Elas poden facer todos os mesteres, mesmo de sepultureiras. Fan unha comitiva para os enterros, con cascabellos de trigo a xeito de cadaletos. E haberá un requiem polas formigas mortas? Preguntei para seguirlle o conto. Non me interesan os animais, só os comestíveis, mas prefiro esa conversa a das estrelas. Levo toda a vida oíndo falar a Nel das estrelas. Hai días que penso que quedou do ceo, e a el gustalle que yo diga, ponse de cara de astro, pero a min, cando chega a noite, pan por pan, todo me parece unha verbena, e sempre confundo a estrela polar coa luz da antena do Monte Faro de Domar. E el teima moito coa polar, porque se a enfilamos ben, podemos determinar co plano o noso meridiano. Cada quen ten o seu meridiano e a súa vertical. Esta é unha das cualidades que teño que agradecerlle a Nel. Case non teño nada, mas son propietario dun meridiano e dunha vertical. O meridiano Camagüey